Bueno, vamos a ver, o xurado xa deliberou, ou eso dixo. Entón, xerme, te recorda os premios antes de nada. E por favor, que non me canso de dicilo, a xente que participou nos disfraces, a ver se deixara unha prenda, polo menos, para saber a quen se lle dá o premio, vale? Porque se ven con roupa normal non sabemos se cal era o premio. Dirán, este era aquel, vale, se ten algunha peza de roupa que non a quinte, máis que nada va a saber a quen se dá o premio. As persoas que leven premio teñen que despois estar aquí á miña dereita e recollelos co DNI. Como di miña nai, o PMI, hai que traer o PMI, así que traelos todos o PMI para recoller o premio. Agora vou recordar unha cousiña que antes non dixen. O xurado está moi bondadoso e aparte de un primeiro premio individual de 50 euros, un segundo premio de 30 euros, un terceiro premio de 20 euros en individual, un primeiro premio en pareja de 100 euros, un segundo premio de 75 euros e un terceiro premio de 50 euros, tamén temos os grupos, un primeiro premio de 400 euros, un segundo de 200 e un terceiro de 100, vai tamén dar un premio a maiores de 100 euros que vais entregar a un grupo que gustou moito local, ten que ser de por aquí do Concello da Estrada, vale, non vale de Santiago, que pena. Un aplauso para tirar pola Estrada para que se disfrace. Un premio maior de 100 euros, vale? Bueno, eu vou mandar subir para arriba, porque baixar para baixo tamén é fácil, que suba ao xurado. Un fuerte aplauso para Pedro Pérez, Sali Torres e Lucía Seoane. Que suba para arriba ao xurado. Ya está subindo, vanse de rojar. A dirección no guardou, por se alguén non leva premio que non llevará a casa. Sali é por Callobre, non dou máis pistas. Un aplauso para o xurado. Oye, que o tuvo moi difícil, porque de verdad, eu estaba arriba para apuntar todo e dicían que é moi difícil porque todos estabades de maravilla. Aparte hai xente que ten un disfraz maravilloso e outra xente que fixe un show maravilloso. Intentaron valorar un pouquinho de cada cousa, pero é moi difícil. E máis, vou dicir unha cousa e xuro-vos que sabes que cando xuro é verdad, xuro-vos que é verdad. Podedes lle dar un fuerte aplauso aquí a Lucía que dixo iso, e xuro que me dá gana de dar 100 euros e dar outro premio máis, Pero Sali dixo, oi, a mí non vos quites, Oi, ao revés, dixen eu a que daba 100 euros. Bueno, entón o ganeo para rir un pouquillo. Vamos a ver, vou empezar xa a dar atención. Imos empezar cos individuales. Vamos a dar xa o terceiro premio en individual. Así que atención os que participaron soiños, que vou a decir que un terceiro premio que a mí gustoume moito personalmente, un terceiro premio a Rada Charca. Onde está a Rada Charca? Eu xa o vexo. Iba con toda unha charca grandísima. Aí está, entrega o premio o noso compañeiro Pedro. Un aplauso para o xurado. Un aplauso máis fuerte, porfa, Sí, señor, que está todo feito con esto que son gistantes, o que é isto, Dios mío. É que son? Atención, porque isto valorou moito o xurado. O traxe que se ve así tal, a cabeza toda a charca, é todo feito con jarbanzos pejados un por un, O lapite vai caro, xo dixo. Non para lapite. Bueno, un fuerte aplauso e imos agora xa entregar un segundo premio, pero... Bueno, atención, un segundo premio que me estaba dicindo Sali ao oído. Por favor, quiero que suba para arriba. O policía, que suba para arriba o policía, que leva o segundo premio. Non se enterou. Chamado ao policía que suba. O guardia civil. Dame aí aviso, que é aquel que está dime aquí. Atendente que jalaste, vente. Él non contaba, él estaba ao cuento. Tú estarías multando que chiquitamos o premio, Bueno, moi boa, a gente. Os cartos, está dicindo os cartos, hai que janalos. Espera que están buscando a música, que a cousa promete, Cuidado que a noite que algunha habitación vai haber festa. A conta do Guardia Civil. Eu quero que me caché. Posto
aí, que vos sois las detenidas. Qui nous fait sentir étrangement bien. Cette histoire Ahí está, ahí se está. balance entre l'amour et le désespoir. Quelque chose qui Déjame a dos. You can leave your hero. No, bueno, da igual, con ya Jerónimo. Vale, con eso, venga a Italia. Ahí. No, vas ahí más fuerte, más fuerte. Ahí está, fuerte aplauso. A partir de agora, cando vos pare tráfico, vai facer sempre isto. Para que sopledes con justo. Fuerte aplauso, segundo premio merecido. Oye, polo show que fixeis, campeón, un fenómeno. E despois di que bailamos outra vez, cuidado. Sali, ti quento. Bueno, vamos a ver ahora o primeiro premio, que este ano o primeiro premio eu xa vin. Non vou dar pistas, vou señalar. A primeira pista polo traballo, porque era espectacular, a domadora do dragón, que está ali o dragón, todo feito con casulo do millo. E iba en riba movendo as alas o dragón. Era realmente moi bonito, é que todos eran bonitos, o que pasa é que non se pode dar máis. Este foi o que máis puntuaron, a domadora do dragón. Entrega o premio aquí a compañera Lucía Sebane. Fuerte aplauso. Bueno, vamos agora con as parexas. As parexas non son as da Guardia Civil, xa tuveron aquí, agora non, é o individual. As parexas, vamos a dar un terceiro premio que lle entrega aquí a compañeira Sali, un terceiro premio de parexas que é para a Ardilla o Guardián. Onde está a Ardilla o Guardián? Oye, estes dobla pauso que non quitaron nada da roupa, tralanceira, chico. A Ardilla o Guardián. Va aquí ben, co dorsal número 30, Ardilla. Mira ben onde pisas, Esto, cuidado. Ardilla, ahí está. Sí, señor. E máis o seu guardián do bosque. Que levan un terceiro premio que son 50 euros que entrega a compañeira Sali. A xente que ten premio co baixar, que dé aí o carnet, xa para coller o sobre cos cartos, vale? Bueno, e imos dar agora un segundo premio en parexas que o vai entregar aquí o compañeiro Pedro, que tamén estaba no xurado, que é un traballazo. Un segundo premio que tamén ten un traballo de moito señor mío, e vou dar unha pista e xa ides saber quen é. O segundo premio, arre chico, moitos macarróns sabía. O cesto dos caracoles. Onde están os caracoles? Macarrón. Leva todo o forro e o traxe todo, e o carrito que levaban, todo feito. Isto todo que vedes son macarróns, todos deses de caracol, todos pintados, hai traballo, cuidado. Cuidado que hai moi traballo aí. Un fuerte aplauso, que quitaba a cabeciña para fora do seu cesquiño, da súa cuncha. Bueno, é un primeiro premio en parexas. Vou dar unha pista en castellano, hai que falar idiomas. Este paxaro chámase o cárabo. Será o cárabo. O cárabo é a lechuza, a curuxa. Un aplauso para a lechuza, que leva o primeiro premio. Tamén coas plumas todas acabaron de coas jaliñas a maruja. Todo feito con plumas. E aquí, atención, me estaba comentando Sali, que desde a feira hasta aquí, tanto a pequeniña como a grande, todo o tempo bailando, movendo as alas, non pararon de animar. E iso, dixémolo eu, valora moito o xurado eso. Todo tamén feito coas plumas, mira, santa canta pluma aí. Cuidado, A lechuciña, como baila a lechuza? A ver como bailaba. E mira como baila a lechuza. E a outra lechuza que baila tamén. A curuchiña.
as lechuzas que levan o primeiro premio de pareja. Se poñan aí para a fotografía. Buena Coruxa Ponce e mova a cabeza. Atención, imos dar un terceiro premio en grupos que son 100 euros. Vai entregar a compañeira Sali. Atención, o terceiro premio en grupos este ano cae en... Vou oír aquí un berro como unha catedral. Ilumínate. Aí está. Aí como ten que ser, hombre. O Colegio do Foxo me están apuntando. Ilumínate, que eran as medusas, eran os arcoíris, eran, claro que o tema era, pero como van tan variado, eran todas as cousas que producen luz. Ilumínate, que leva un terceiro premio. Un terceiro premio, sí señor. A ver, que se poñan aí todos para a foto. Primero para a foto todos. Este pollo, Mira a Raquel como aplaude, Raquel, ¡ay, loco! Non solamente os pequechiños que iban todos liberados, as familias. Ai, Dios mío, non queren os cartos, que os regalan. A todas as familias que disfrazan os fillos, ou os abuelos que tamén participan. E aparte é o que me comentaban, todo o que gastan en telas, facer os traxes. Oye, un aplauso a todos os papás e mamás que colaboran para que os nenos vayan disfrazados. Aí, aos profes. E os profes tamén, un aplauso grande para eles. Eso, que nos aplauden os fillos. Que aplauden os fillos. Que aplauden os rapazes. Imos xa un segundo premio de 200 euros en grupos. A ver, porque aquí valoraron moito a animación. Porque eu de verdad, tamén estaba aquí arriba, un momento que estaba aquí diante, e eu ría solo, Eu ría como unha hija miña, como Ana, ría para dentro. Atención, o segundo premio, 200 euros, que este premio entrega ao Pedro, é para Invasión Asiática. Onde está a Invasión Asiática, se oia? Aí, pois, que suba arriba a Invasión Asiática. Fuerte aplauso. Oye, que suba, por favor, o rapaciño ou a rapaciña, que eu creo que era rapaz, que le va a dar unha camilla. A ese podería pagar algo maiores, Onde está o da camilla? Que suba arriba, por Dios. Ai, o que trastearon nel. E eles da camilla. Ai, Dios. Que tal está? Dinos aquí. Estar ben, porque a este tiraron da camilla por un lado, tiraron polo outro, caíron todos enriba del. Estar ben, non? Sí. Bueno, estás agradecido polo premio? Sí. Bueno, pues hai un aplauso. Que este zapatearon nel, que someteu medo, pobrillo. Bueno, atención que me están dando cambios de instruccións. Porque xa deixamos o primeiro premio para o final. Imos dar agora o premio, atención, era o que vos decía antes, un premio especial en categoría grupos, pero xente local. Este é como se for un cuarto premio ou un terceiro premio, está ao mesmo nivel ou sacar un poquinho máis. Atención, este premio especial este ano é para a Reina de Inglaterra. Onde está a Reina de Inglaterra? Aí a temos tamén, que foi saludando cos seus traxes. O Charles operouse das orellas. Pouco frío caíron. As orellas acabaron de coxeadas, pero ai, Dios mío, eran de goma. Onde vai Lady Di? Ou Lady Di, que patecía. Onde vai a outra, a princesa, que desajora, a Camila Parker Flower. Do pai, bueno. Bueno, que leva debaixo da falda, me están preguntando. Aquí hai que enseñar debaixo da falda. Enseño que hai debaixo da falda. Que hai algo debaixo da falda. Ai, bueno, non quero enseñar, que dixo, isto vese na casa. Pois, enseño un pouco. Ai! Que non hai nada debaixo da falda. Señor Vicos, a Reina en confianza. Un fuerte aplauso para o premio especial a Reina de Inglaterra. É o xobre que pasas por inglés perfectamente. Para ser un gentleman total. Bueno, imos agora co primeiro premio, este é o máis deseado.
Este é o que menos toca, caeu moi repartido. Este ano caeu moi repartido. Non dou máis pistas. Atención, atención. Un primeiro premio que vai entregar a nosa compañeira Lucía, que estaban realmente espectaculares. Eu parei de falar para que fixera aquí as súas coreografías, as súas cousas, e eu quedei parmado. Atención, un primeiro premio, 400 euros, entrega a Lucía, Aerolíneas. ¡Ay, hombre! Aquí temos as azafatas. Cuidado, os pilotos. Aquí temos, hai 2 salidas de emergencia. Catiñas. Vamos, mira, todos. Un aplauso. Fuerte aplauso que amenizaron aí, que me deu medo. E mira os piquechillos que me lo paso, mira aí. Ai, Dios mío. Pero o piloto vai levar o avión, imos vendidos contigo no avión, vai levar o avión. Sí, sí, sí. Muy bien. Os pilotos imos vendidos. Un primeiro premio de 400 euros, Aerolíneas.